que veño ahora que me deron, xa estaba conectada a unha rapaza desde Valencia e en directo sufreu un ciberataque na empresa na que estaba na estadía de investigación. E a primeira vez que me pasa, puedo saber que na USC recibimos un ataque cada 20 segundos. E iso fai que sexa moi complexa e desafortunadamente dende a invasión de Ucraína antes teníamos un ataque cada 3 minutos, agora temos un ataque cada 20 segundos. E o día, bueno, a explotación que tuvemos os días que hubo a OTAN, que hubo aquí a Cuba e a OTAN en España, foi descomunal o número de ataques que recibimos. Ata agora, e toco madeira, paramos todo, pero calquer día vamos ter unha vez. De feito, estamos gastando 420.000 euros a universidade en protegernos por datos. O sea, é unha cosa que cambiou totalmente la dimensión. Así que ahora si non temos un ciberataque en directo, que non sea un turista, un hacker que non venga de turista, ahora que... Bueno, como decía a profesora Maite Moreira, eu a idea que teño hoxe un pouco dar unhas pinceladas de dúas palabras que aparecen aí, que é esa da filosofía de ciclo de vida e o sector turístico. De feito, se nos dá tempo pola tarde, subiremos as últimas diapositivas, forman parte dun paper que vamos a subir para publicar pola tarde, se nos dá tempo, non? E se non, mañán sin falta para enviar. Aí tendes as miñas coordenadas en Twitter e en LinkedIn, e aí, pues, bueno, tanto este tipo de temas como artigos, etcétera, os subo aí para que se poidan descargar directamente. Evidentemente, sobre todo en LinkedIn, porque é unha rede máis profesional. El Twitter tamén o uso profesionalmente, non o utilizo para enfadarme con nadie, e aparte pongo o meu nome perfectamente, o sea, non hai nada raro en la cuenta de Twitter. Pero bueno, é un tema tamén de promocionar o contacto, entón o tendes aí, e logo a do grupo onde estamos, que tamén tendes aí información, pero bueno, as redes sociales sempre son máis activas. Ben, a verdade é que hai un ODS, que é o número 11, que afecta... Me escoitades desde aquí ou me poño no micro? Escoitades, entón. Que é o número 11, que é bueno, o 17 ODS, o número 11 nos fala de cidades e comunidades hostibles, verdad? E dentro deso sabedes que cada ODS logo ten unha serie de metas e logo cada unha destas metas ten unha serie de accións. De feito, estamos a falar en total, falamos de 17 ODS, pero estamos falando de 180 accións. E hai varias que nos afectan para o turismo, obviamente, e para as cidades, que en definitiva é onde se produce. Fixadvos que temos que ter un urbanismo inclusivo e sostible, e temos aquí unha cousa que é patrimonio cultural e natural do mundo. Vale? Aquí é onde, obviamente, temos que intentar que o turismo sea compatible con este aspecto. Logo veremos como podemos medir e facer un score, unha puntuación de un turismo sostible ou non. Por exemplo, eu recordo dos traballos de máster, non os comento aquí, porque non me daba tempo, pero un era moi interesante, porque era unha axencia de viaxes e era para facer lúas de mel sostible. Entón, estou falando de casi hai 10 anos, e onde se me daba, tú facías un viaxe e se daba unha pegada de carbono, como novedade de... Entón, cambiabas as actividades e ibas cambiando a pegada de carbono, non? Entón, era unha forma de introducir, ou, por exemplo, para concertos, que tamén é outra forma de turismo que se ten en conta. Entón, bueno, estos son aspectos que debemos de ter en conta. E por qué? Porque a realidade... hai que achegar a cobertura do chisme un pouco baixa. Bueno, e que é o que ocurre? A realidade é que o primeiro vamos a ver un pouco a cidade, vamos a ver como unha cidade a podemos medir sostible, e logo vamos a meter o turismo como variable, porque o turismo non son máis que persoas que introducimos nun entorno. Entón, a clave é que temos, cada vez somos máis. De feito, fixados aí a estimación por 2075, bueno, 2090 seremos 11.000 millóns, e xa no 2050 seremos 9.000 e xa pasamos os 7.000 millóns. Estamos nunha progresión. E vedes que o último dato, estamos xa casi en 8.000 millóns de persoas,
e as previsións que hai tanto do Banco Mundial como de estadista non difieren moito. Claro, un volumen grande de persoas, como veremos ahora que encima nos tendemos como animais sociais a agrupar, xeneran moitos problemas. Donde se agrupa é donde perdemos. Non hai que ver máis a vaga de incendios que estamos a sufrir, donde non é o cambio climático só a variable, hai moitas variables. Evidentemente, se estamos con unha seca con temperaturas altas, o que estamos é facendo exponencialmente o efecto, pero tamén se está producindo. O cal tamén o turismo pode ser un elemento importante para eses núcleos, vale? Pero que ademais o que ocurre é que ese crecemento da población nos apiñamos. Por exemplo, este é a porcentaxe que vedes de concentrarnos en cidades. Bueno, para a ONU, os núcleos que el denomina cidades son máis de 25.000 habitantes, vale? E aí vedes, por exemplo, a explosión. Por exemplo, se analizamos o valor de España, digamos, no 1950, prácticamente o 50% da poboación vivíamos en lugares de máis de 25.000 habitantes, pero outro 50 vivía en lugares de menos de 25.000. Eso ben o sabemos en Galicia. Nos anos 50, como tiñamos as aldeas e como as temos agora, prácticamente despoboadas. E fixados que no 2020 España xa ten casi, está rozando o 80% da súa población vive en núcleos de máis de 25.000 habitantes. Iso fai que as cidades xa teñan gran presión, se encima metemos turismo, vamos a ter doble presión, verdad? E iso é o porcentaxe un pouco que tendes para outras rexións do mundo. De feito, a finales de 2020 este é o dato mundial. O 56% da poboación mundial vive en núcleos de máis de 25.000 habitantes. Evidentemente, se temos en conta Europa, a media é o 74%, e se falamos de América do Norte, estamos falando do 82%. É dicir, temos ou vamos hacia unha aglomeración do sistema. Isto é un pouco como tendes a población no porcentaxe desa población urbana. E, obviamente, como vedes, prácticamente, salvo África, e logo se está producindo outro fenómeno moi importante que é as megas ciudades, vale? E entón as megas ciudades son aquelas que son de máis de 5 millóns de habitantes. E xa estamos empezando a ter, pues, evidentemente, en núcleos aquí, estamos falando xa de 25-30 millóns de habitantes e uns poucos metros cuadrados. Iso genera un problema moi grave. E encima son focos logo de turismo. Ben, por tanto, cando nos falamos dunha cidade, logo veremos nos axentes, claro, cando falamos dunha cidade hai tres grandes axentes: os cidadáns que viven ali todo o ano, os turistas que chegan, pero tamén hai unha parte importante que influye cos dous, que son os comerciantes. E isto teñen diversas interaccións. E ao final todos buscan, de feito, un turista, logo, bueno, además durante o curso veñen os de Galabra, non? Veñen tamén a comentar que traballamos con eles para logo facer este índice. Exacto, pois entón se xa vos comentara, é bom porque nós con eses datos logo vedes como chegamos a un índice, así non fago fincapé. Pero tamén o que busca un turista ou unha turista, o primeiro que busca cando vai a un sitio, o que máis le gusta é ser único e que non haya masificación. Pero ao real, bueno, se solo ides entre aquí, que parece que non hai tal, se vos desplazades ao Obradoiro, ahora mismo, a nivel de ser, bueno, que cada día, como te digo, pasar por ali varias veces ao día, é unha cousa, non que parece que estás nunha mani, cada día imposible andar. Claro, hai que valorar todo eso. Pero que queremos nunha, cal é unha cidade ou esta cidade sostible? Bueno, temos que falar de urbanismo, sempre, plans urbanísticos, temos ver que os fogares, tamén as unidades sean eficientes. Temos unha palabra moi importante agora, a enerxía. Nunca se falou tanto da enerxía polo tema económico e a soberanía enerxética. Por tanto, o que estamos falando é que unha cidade sostible ten que manter dúas cousas: xestión do gas, enerxía renovable e unha red inteligente. Unha red inteligente porque a enerxía ten un problema, que é o problema máis grande, e é que non se pode acumular. Que podes usar unha serie de baterías, pero che dá un tempo moi pequeno, por tanto, hai que adaptar produción a consumo. Outro é a mobilidade, a xestión do tráfico, transporte público, vehículos eléctricos,
Logo temos educación, hospitais, seguridade e logo a xestión da auga. Se tú metes todo eso e atacas todo eso, en cambio podes ter unha cidade sostible. Logo veremos que nesa cidade, se encima metemos turismo, que é o que está a pasar. Por exemplo, inmediatamente, e isto me gusta desde o punto comercial, hai moitos rankings que nos falan das mellores cidades. Casi todos estes rankings van para ou atraer población, pero casi todos son para atraer turismo. É a misión número 1. Por exemplo, isto vedes, podedes entrar en internet e fixádevos. Categoriza o perfil das grandes cidades a partir da opinión de visitantes, inversores e residentes. Que eses tres elementos que eu vos decía que son importantes, ¿no? E o seu resultado, fixádevos, dice que as mellores son os 10 polos turísticos máis importantes do mundo, é dicir, Londres, Nova York, París, Moscú, Tokio, Dubai, Singapur, Barcelona, Los Ángeles e Madrid. Coinciden que as cidades que teñen maior taxa de turismo. Vale? E claro, te dice que son as mellores cidades do mundo. Está un pouco sesgado este ranking. Pero este é un ranking que utiliza moita xente para logo visitar. Por exemplo, hai outro que é o da calidade de vida. Por exemplo, aquí xa miden 10 categorías e 39 subcategorías. Isto o introduzco porque é o elemento de Big Data, a meter moitos indicadores. E, bueno, aí as primeiras posicións xa están Viena, Zurich, Vancouver, Múnich, Auckland, Düsseldorf, Frankfurt, Copenhague, Ginebra e Basilea. Vale. Moitas delas incluso nós podemos ter unha percepción de que son sitios ideais para vivir. Aquí, por exemplo, a variable do turismo non é tan importante. Pensan mellor nos residentes automáticamente. E, bueno, Viena é a que encabeza. O último é do ano 2019 porque a pandemia da COVID están reevaluando os indicadores. Ben, ata aquí nada novedoso, es medir cousas. Pero ahora vamos a introducir o concepto de filosofía ciclo de vida para empezar a pensar un pouco diferente. Que é a filosofía de ciclo de vida? Logo despois vos darei un documento en aberto que podedes descargar se alguén ten interés, incluso hai pequenos exercicios numéricos para facelo. Básicamente, o que se trata é de medir a ubicación e con respecto a unha tecnoloxía. Ubicación, evidentemente, pode ser, podo aplicala a esta escola, podo aplicala a unha cidade, podo aplicala a unha empresa, e logo tecnoloxía é como eu teño esa cidade, como eu teño as máquinas que están dentro desa cuestión. Entón, por exemplo, a primeira, se eu a ubicación a teño fixa e teño xa todo definido, normalmente o que se fan son as auditorías ambientais, os sistemas de xestión medioambiental, verdad? Eu podo facer a ISO 14001 dunha cidade, é dicir, pois fago como un inventario dos datos, canto teño de inputs de residuos, canto teño de papel de produto, como reciclo, tal, e en función deso, pois podo saber máis ou menos onde estou. Claro, se empezo a ter en conta a ubicación e me relaciono co entorno, é dicir, xa non só me interesa Meséremos Santiago, sino que me interesa mirar Ames, mirar Teo, ou xa me interesa mirar Galicia, porque eu podo utilizar este tipo de sistema. Claro, aí o que hai que facer son os estudos de impacto ambiental, porque poden producirse fluxos. Claro, imaginemos, Santiago de Compostela, o vertedero me poño en Ames. Eu podo dicir que eu, xestión de residuos en Santiago, estou libre. Claro, como acotei, pero o único que estou facendo que a transferencia de contaminación a outro lugar espacial. De acordo? Os estudos de impacto ambiental tratan de detectar eso. Claro, se teño, por exemplo, unha ubicación e podo facer, aquí incluso podo chegar a facer ecoloxía industrial, que é esa cidade onde hai a rede inteligente, pois como interacciona o parque de Belvís co resto da cidade, é un pulmón ou non, vai alguén a velo ou non, ten efecto sobre a calidade do aire ou non. Pero logo despois hai outro tema moi importante, que é a variable tempo, que é onde está o ciclo de vida das cousas. Claro, por exemplo, tenes un móvil por aí. Ese móvil estades ahora nas fases do seu ciclo de vida de usalo. Pero se nos fóramos no tempo hacia atrás, chegaríamos a un sitio onde o ensamblaron, verdad? Chegaríamos máis atrás
e chegaríamos a outro sitio onde facía a batería, chegaríamos máis atrás e chegaríamos á minería do litio, onde vai para o meu sistema. E o mellor máis topo que eso está en Nigeria, nunhas condicións ínfimas, vale? E a min chegou aquí. Pero que ese móvil, ao mellor, dentro de 3-4 anos, o vou a cambiar. Bueno, ao mellor vou a unha compañía, verdad? Me o dou, me dan 30 euros, me compro outro, esa compañía con eso, ao mellor, o arregla e o vende a un país que non necesite un móvil tan potente, pero seguramente acabará nun refugallo. Se fa unha boa xestión poden volver a recuperar o litio, etc. Vale, iso é o que é a filosofía do ciclo de vida. É dicir, calquer produto, servizo ou proceso ten unha serie de etapas de puzzle desde que nace ata que morre. Vale? Entón, esa filosofía en ciclo de vida se chama facer a xestión do ciclo de vida. E iso é que é un pensamento onde eu teño que ter en conta que non só podo medir, por exemplo, como uso as cousas, teño que medir como se transportaron, como se crearon, incluso como se diseñaron, e logo que vai pasar despois. E é o conxunto do que pasa en todo isto cando eu podo medir realmente un impacto. De acordo? Hai moitas logo metodoloxías para cuantificar eso. De feito, unha das grandes cousas que se traballa en investigación, que hai moitas aproximacións, pero que non están consensuadas, é medir a sustentabilidade. Se eu quero medir a temperatura é fácil. Vou á farmacia, vou, non sei, aquí non sei que estará máis cerca, o Carrefour ou o día, vou con un termómetro e a partir dese momento podo decir 28 grados, 27 grados. Logo despois está a sensación se eu con eso teño máis ou menos calor, pero medir podo medir. A siguiente cuestión que che pode decir unha empresa é mídeme a miña sustentabilidade. É 35, é 50, me podo comparar cal é o esforzo. Hai moitas metodoloxías para medirla, o que pasa é que non todas están consensuadas e porque é complexo, porque claro, que temos que tocar? Temos que tocar 3 vértices. Moita xente mide soamente a parte ambiental, pero que a parte social e a parte económica forman parte da sustentabilidade. Teño chegado a ver casos donde, por exemplo, na parte social, dicen canto vale a vida humana. Pode ser un indicador. Entón, podemos decir, nos diríamos de entrada, infinito, non? Ou non? Bueno, unha compañía de seguros pone números. Dice que un morto vale tantos euros. Por exemplo, ese sería un indicador. E atención, a compañía de seguros non dice que vale o mismo morto en España que en Nigeria. Dice que ali prácticamente é 20 euros. E aquí son 40.000. Claro, son moi fortes, pero son medicións que tú tens que facer para eso. Por eso, bueno, los Social Life Cycle Assessment intenta facer eso. Por eso non hai consenso, porque obviamente eso chirría e tal, porque estaríamos poñendo un mercantilismo a algo que é grande. E, por exemplo, en eso, se tú fas todo eso con Life Cycle Management, a ver, vai, se non lle dou aquí, pois, por exemplo, os parques de resort de Disney xa viron que eso era importante, medir eso, porque querían atraer turistas, digamos, xente que cada vez que foran ao seu parque tiveran unha experiencia sustentable. Evidentemente o facían para que foran máis, pagaran máis, ganar máis caros, obviamente non o fan como ONG, pero é un elemento, e fixados que xa no 2011, estamos falando de hai xa 11 anos, xa estaban preocupados con esta variable. E de feito, se algún de vos foi de pequeniño ao parque e vai ir agora, se atopará que é totalmente diferente e foi por esta perspectiva. De feito, xa, por exemplo, os plásticos desapareceron, os parques temáticos non existen, porque por toda esta dinámica que se está facendo. Ben, se logo queredes saber como isto se fai numéricamente e máis cuestións, podedes descargar o que está en aberto, poñedes en Google ResearchGate e o título e o podedes descargar. É un pequeno libro onde estas cuestións e hai tamén pequenos exercicios matemáticos, pero non vamos a facelos agora. Eu só quería introducir ese pensamento. Vale. Deste
Neste pensamento de ciclo de vida, logo hai indicadores que teñen efecto, obviamente, para o turismo, como veremos, para as cidades, en definitiva, pero que teñen un elemento de marketing moi importante. Aquí hai dous que están relacionados, por exemplo, Eurostat, fai cada ano, ten que salir ahora a publicación da última enquisa, o que fai é entrevista a uns 60.000 europeos, vale, cada ano, e lles dá 15 problemas e que os categoriza, vale. Entón hai un análise por países e un análise, e en Europa, que a última que está publicada, que foi en xullo do ano 21, ahora hai que salir ahora, a primeira que sae é o cambio climático. Non era o COVID. A propagación de enfermedades en xullo 21 dos europeos estaba na cuarta posición. A primeira que sae en Europa é o cambio climático. A segunda é a falta de auga. ¿Vale? E, por exemplo, a proliferación de armas nucleares, pois son 15 ítems para ver. Sale de último, ahora hai que ver o novo de Ucraína, a ver tal foi. En España sempre sae como número 1 a situación económica, desde que Felipe II estamos en bancarrota, por lo que sempre é a preocupación número 1, pero o cambio climático é a cuarta. ¿Vale? Entón, estes son dous indicadores que van que teñen moito impacto de marketing para moitos produtos, que son a pegada de carbono, que ao longo do ciclo de vida é iso que vimos, pero medimos unha cousa moi concreta, que é os kilos de CO2 equivalentes, é dicir, os gases de efecto invernador. E outra é a pegada hídrica. Hai varias formas de medila, pero, bueno, tamén me vai a decir con respecto a esa escasez de auga, ¿no? E que están relacionadas con ese 13 e 6 directamente, pero tamén co 11, porque unha cidade sostiene. Por exemplo, aquí vedes como é as emisións de CO2 polo PIB per cápita en diferentes países. Bueno, ali está España, ali estamos os galegos emitimos un pouco menos de CO2 per cápita. Eso foi no ano 19, evidentemente que vai pasar no 22, que vamos a subir por todas as emisiones dos incendios, porque eso tamén hai que coller. Entón resulta que a nosa pelotiña que está aí seguramente vai a pasar para aquí arriba, porque é bestial. Vamos por 30.000 hectáreas queimadas, demasiada todo o CO2 que eso está producindo. E aquí tenes, isto é de onte pola noite que o quitei, este tamén é dun Twitter, que o vedes na cuenta que chama CO2/Earth, e é unha cuenta que está conectada co satélite da NOAA da NASA, e cada semana te publica isto. Entón, por exemplo, onte vedes que os datos do xullo, do 10 ao 16 de xullo, nos dice que na última semana o promedio na atmosfera 419,8 ppm, hai un ano 407, hai 10 anos 394,59. Recordade que o que marca digamos, a situación ideal sería 350. E por riba de 400, que xa estamos aquí, temos un problema, e é que a atmosfera non volverá a recuperarse. Por eso ahora non se fala de combatir o cambio climático, pero é que ahora casi todo o mundo dice adaptarse ao cambio climático, porque non hai volta atrás. En feito, o outro día foi bastante sonado viralmente un investigador do CSIC que dixo que isto iba a ser o verán menos caluroso que os que nos quedaban por vida a varias generacións, e é porque non hai volta atrás. Ben, aquí, por exemplo, que pasa? Pois Helsinki dice, a mí me interesa isto. E Helsinki, por exemplo, sacou unha app que ademais tuvo o premio digital para calcular o CO2, a pegada de carbono, tanto dos seus cidadáns como dos turistas. Tú vas ali, descargas tu app, pos unha serie de datos, o GPS te ven por onde andas, entón se vas andando e te ven calculando a pegada de carbono diaria, se vas en bicicleta ou se vas con coche. E é unha cuestión que vedes, bueno, eu a puxen porque me gustou, porque, bueno, puxo, fixadvos que viajesnationalgeographic.com, que é a revistilla para dicirte a onde vas, a sitios que vayas a ser máis sostenible. Vedes que hai indicadores, pero que teñen un efecto, non? Ben, bueno, co tema da agua, aquí vedes outro sistema para que vexades que moitas veces se nos dice que as zonas con máis estrés hídrico, é dicir, onde hai menos auga, consumen menos.
e resulta que onde se consume menos é en Galicia, no País Vasco, por persona, equivalente. O sea, que este trauma ou tópico onde dicen os galegos como temos moita auga non a usamos con sentidiño, mentira cochina. De feito, ter menos de 40 metros cúbicos ao ano por habitante equivalente ao ideal, só 3 cidades o cumplen. Cando falamos entre 40 e 60 vedes que tal, e curiosamente máis de 60 metros cúbicos habitante equivalente están en sitios, sobre todo Extremadura e Tarragona, con un gran expresivo. E iso por que fan? Porque en moitos casos fan unha agricultura de regadío, prácticamente en sitios de secado. E a agricultura de regadío non gota a gota, senón echartando o campo. Ese é un problema, ¿no? Ben, a clave é hai que medir. Cando falamos de sostenibilidade, hai que medir, a palabra indicadores. Si podemos utilizar indicadores ao longo do ciclo de vida das cousas, mellor. Entón, aquí, por exemplo, no traballo consideramos para unha cidade, en primeiro lugar, vistes, claro, ao ser sustentabilidade, estamos falando de criterios económicos, serían estos amarelos, estamos falando de criterios sociais, estamos falando de criterios ambientais, porque senón non podemos falar de sustentabilidade. Hai que ter os presentes. Por exemplo, eu que sei, pois, por exemplo, cal é o precio de alquiler por metro cuadrado? É importante, sobre todo se eres estudante. É unha variable. Que pasará? Que canto máis sea isto, máis vamos a penalizar a esa cidade. Vale. A renta media dos fogares, pois aquí a taxa de desemprego, aquí, por exemplo, temos un número de camas de hospital, é unha variable social, e isto pois, xa sería máis ambiental, consumo total de agua por vivenda, a depuración das aguas residuais, de acordo? O que fixemos é, neste traballo, collimos o que facía ONU para medir diversos organismos e quedamos con 101 indicadores, vale? E desos 101 indicadores, logo vimos, porque é moi importante, aqueles que sean reproducibles e aqueles que poidan medir no tempo. E nos quedamos con estes, que son 37. Vale? E con eses 37 empezamos a medilo en todos os concellos de Galicia. Vale? E o que nos atopamos, de feito isto o publicamos nesta revista e está tendo bastantes citas, o que fixemos logo foi, tendo en conta social, económico e ambiental, ponderar e facer como un pouco como os bonos da bolsa. Cal sería o concello mellor? Sería que teña 3 A en cada unha desas variables, vale? En cada grupo. E, se eres malísimo, 3 Cs. Entón, bueno, hai os colores aquí. A verdade que tuvo bastante repercusión este artigo na prensa, porque obviamente nos chamaron varios alcaldes que, como eles non eran 3 A, porque facían todo perfecto. Pero cando lle dabas todos os indicadores, e mira, é que o teu gasto social é nulo. Porque eu non sabía que facer, é que iso é sostible. Claro, eles pensaban que poniendo unha bandeira azul se chegaba. Eu non, mira, a bandeira azul pois é un indicador, pero que se tú non gastas ou resulta que a túa asistenta social, o teu traballo social, ou a xente que ten dependencia ali, que tú non axude, tú non vas a ser sustentado, non? Iso é un indicador malo. Esa visión tan global, e además decir, bueno, e non nos interesa o que xente van a pasar, nos interesa. Non sei de que concellos todes, pero, bueno, aquí está representados algúns, os podedes ver rapidamente. Se logo o artigo os interesa, que están todos, e cos datos, etc., eu non sei se está en aberto, se non, nos enviades un correo pues, a Maite, a Julio, etc., e pues pasamos. Non podemos subir a unha web para descargarlo directo, pero non sei se está en Open Access ou non. Bueno, xa non me acordo ahora como cambia isto. Bien, que pasou a raíz desto? Claro, dixemos, bueno, isto está moi ben para nivel científico, o podemos comentar aquí, para unha tese de doutoramento está genial, claro, pero, claro, os alcaldes, Dios mío, teño que medir 36 cousas. Non podo medir algo menos e que me dé un indicativo de como vou para poder traballar. E esa foi a seguinte pregunta que resolvimos. Bueno, logo este mesmo análisis fixemos para cidades españolas e para cidades europeas, para ver tamén, bueno, aí o que vedes o tamaño da pelota sinceramente ca poboación, non? Un pouco para ver
como estaban as outras cidades aplicando o mesmo sistema, non? E, bueno, vedes que empeza a ver. Bueno, estas son de mediano e logo despois fixen. Pero a clave foi, por exemplo, se ahora vosotros buscáis un examen donde tendes que medir 39 cousas, vos acordades de mí, con cariño sempre, pero vos acordades, verdad? Pero en cambio, se só che mando 3 cousas, por exemplo, entón aquí foi a pregunta que quixemos, e vedes que está publicada no Sustainable Cities and Society, e isto está relacionado cunha cousa ahora que xurde moito, estamos acostumbrados a falar de Big Data, pero ahora hai unha corrente de Small Data. Isto é fantástico, porque vamos de un sitio para outro. Claro, o Big Data eu teño grandes datos, collo inteligencia artificial, verdad? E quito progresións ou relacións. Atención, progresións ou relacións que poden ser acertados ou non. Por exemplo, dixeron outro día un caso que hai que ter moito cuidado da inteligencia artificial. Por exemplo, se tú colles todos os datos, que son moitísimos, de todas as sentencias judiciais en Estados Unidos, vale, e as analizas, a inteligencia artificial vai a decir que o 88% ou 80% dos negros cometen delitos. Porque o único que fai é coller todos os datos, os analiza e esa é a tendencia que se dá. Cuidadito, pero xa sabemos que aí hai un sesgo, porque claramente, non sei se vichedes tamén viral esta semana o do xogador do Milán, que o parou a policía en Milán, o sacaron do coche a lo bestia, porque iba nun coche, claro, era negro, nun coche moi bo, a policía o parou, o sacou, a tal, tú que ser policía, e dixo, oye, que xogador do Milán, parou o policía, e dixo, oye, perdona, coño, en fin, que hai uns sesgos que todavía temos un problema aí para facer. Entón, nosotros o que nos preguntamos é, que desos 39, se un alcalde pode medir 3, e non só un alcalde, un cidadano, medir 3 e saber se vamos, primeiro, vivimos nunha cidade sostible ou viaxamos a unha cidade sostible. Esa era a pregunta. Entón, o que fixemos é, con todos estes datos, o tendes tamén resumido, que podedes, bueno, ahora como vos vexo aí co Google nos móviles, o podedes escoller, se poñedes el país e como podemos medir a sostenibilidade, tal este artigo que nos publicaron, que é un resumen, digamos, de divulgación dese artigo científico, ¿no? Que era como podemos medir as cidades onde vivimos. É dicir, tendo só tres parámetros. E que son estes? O primeiro, no eixe social, o que nos dá un indicativo de se esa cidade vai ben ou non é a taxa de desemprego femenino. Por tanto, non, a cuestión de xénero é importante, tan importante é que a que nos determine. E por qué? De feito, nos determinamos cal é o umbral e é menos dun 14% vas no bo camiño, por encima dun 14% de desemprego femenino, esa cidade xa non vai a ser sustentable, ten que tomar accións. E por qué? Porque, aparte de que o indicador obviamente referire a igualdade de xénero, está outra variable, oportunidade laboral. E a segunda está relacionada directamente ca taxa de pobreza femenina e ca taxa de pobreza infantil. Están relacionadas. Por eso un eixe que parecería un indicador económico non é un indicador social. E o límite estaría en ese. Logo veremos algunhas cidades que le podemos aplicar isto. Na eixe económica é a taxa de desemprego global, vale? E é moito mellor que o PIB, vale? Porque o PIB o que pasa, o que nos está dicindo, claro, tú podes ter un PIB alto, pero pode ser porque un núcleo de persoas o teñan todo, outras non teñan nada, pero cando faz a media terá un PIB alto. Entón, o PIB, por exemplo, é un indicador que ahora está sendo moi criticado, porque se toma para moitas decisións e está reflectindo o mellor, por exemplo, Arabia Saudita, un PIB altísimo, pero eu nunca fui a ese país, pero por lo que ves, automáticamente aí debe de haber unha distancia entre un 10% que é millonarísimo, vaya, e outro 90% que viven en condicións moi difíciles, verdad? E aí o tendes, e é o límite menos 16%. E no tema ambiental é o residuo.
cantidad de residuos que se procesan. E por qué? E que vedes o límite, hai que ter menos de 423 kilos por habitante ano. Porque se tú tes menos residuos, é que tú asustastes, é dicir, se falamos de filosofía de ciclo de vida, que é o que hai que facer? O primeiro é non xenerar residuos. Ainda que non os trate. É dicir, se eu non emprego plásticos de un só uso, eso vai a ser máis sustentable que utilizar moitos, ainda que non os recicle, verdad? Porque estaré axustando as necesidades. E entón axusto materia e enerxía. 2, a loitar contra o cambio climático, esa menor xeneración. E logo, evidentemente, se eu todo o que produzco residuos logo genero e fago máis cousas, o que teño é reutilizar e reparar. Bueno, pois, isto collido, que era o que lle fixemos, claro, para chegar a esos valores foi o artigo científico, logo está esta tabla no artigo do país con esos valores. Pois aí vemos, por exemplo, bueno, evidentemente, como somos galegos, claro, aí ve Berlín, Bogotá, Lugo, coño, esto se les fue la olla, no, home, hai que tamén mirar polo noso, non? Entón, vedes, por exemplo, Berlín ten a taxa de desemprego femenino no 6,3%. Bien. Xenera 457 kilos. Mal. E a taxa de desemprego é 5,5. Por tanto, fixados, eso, 14,423,6 é o que habría que cumplir. Pois tendría que mellorar. En cambio, Bogotá, que nos teríamos, se eu non poño estos datos, nos mando comparar Bogotá con Berlín, eu creo que o 100% que está aquí que me diría Berlín moito máis hostible que Bogotá. Pero por só un tema que a priorístico, porque os consideraríamos unha cidade de que? De peor categoría. E resulta que, claro, en taxa de desemprego femenino é superior a Berlín, pero está por debaixo do orden, en residuos produce moito menos, é unha sociedade que fai máis con menos, vale? E logo temos a taxa de desemprego 10,9. Bueno, aí vedes Lugo, 3 tal, o que pasa que, bueno, na taxa de desemprego e na de femenino ou se espabilan ou quedan fora do sistema, e, por exemplo, aí tamén vedes Santiago. E se falamos de media de país, pois España está mal. A taxa de desemprego femenino está ao 4%, moi mal, e consumimos moito, outros 476. E a Unión Europea, que nos queremos moi guai, pois non, pois tamén moi mal, porque consumimos 500 de promedio. Entón, vedes, e estos son datos, ademais, que están publicados por calquer persoa, pode chegar desde, se eres turista, tú ahora podes chegar, quero ir a ver Toulouse. Moi ben, estos 3 datos de Toulouse están na página do Concello. Ben, creo que vou ben de tempo, verdad? Tiña... Ben, e agora o que vamos a facer é vamos a meter os turistas. Agora tiñamos isto máis ou menos tal, e agora ya vamos a meter turistas. E o que fixemos foi, a raíz destos traballos, os da Rede Galabra que os viron, nos comentaron, oye, pois nós para Santiago de Compostela temos moitos datos de enquisa, pero claro, nos falta coller isto e chegar a iso que facedes vos de decir un número e ver se iso vamos ben ou non, non? E sobre todo esta metodoloxía de poder ponderar parámetros sociais con económicos e con ambientais. Entón, claro, o turismo sí que é un aspecto importante para definir unha cidade sostible, pero tamén é para a calidade de vida, influye, vale? Se o turismo, como internet ou como Twitter, non é malo nin bo, depende como usa, obviamente. Ben, entón, a clave era isto, había moitos datos que tiña Galabra e nos queríamos introducilo e leválo a un score, vale? Entón, o que vimos en primer lugar era que os indicadores había 3 cuestións, igual que tiñamos ahora ese social, ambiental e económico, para o efecto do turismo que tiñamos era opinións dos cidadáns, por exemplo, moi diferente o que opina do turismo unha persoa da Avenida Barcelona ou unha persoa que viva no Casco ou que viva na Rúa de San Pedro. Fixadlo solo ahora, entrar no Twitter e veredes que as persoas da Rúa de San Pedro están dos peregrinos pero hasta as narices, porque tú os ves incluso que suben os vídeos e eles desde as 9 da mañán entran turbas cantando, vale? E
estamos falando dentro dunha mesma cidade. Logo, os comerciantes, claro, uns dicen, pois eu vou que veño ao turismo, pero resulta que eu quero un turista que me gaste moito, non un turismo de baixa calidad. Isto xa o bichedes estes días falando, non? E, claro, e tamén os turistas, que opinión teñen? De feito, eles son os que se queixan. É o primeiro que se queixan, bueno, nós mesmos, non dá? Se vamos a visitar un sitio e de repente te ves ali nunha plaza que hai unha mani, pero non unha mani protestando algo, porque podes estar na corri e entras na mani, non? Está con letrería, eu que ve. Pois o que sea, e dices, pois mira, que ben, de turista, pero leña isto, non? Pero se estou ali e non é mani, que é aglomeración, que é o primeiro que opinar? Se chego a saber, non veño noutro momento. Bueno, claro, que eso son opinións. Entón, como empezamos a facer eso? Porque ao final tú tens que dar información para que ten o poder tome decisións, porque senón estamos aquí. Bueno, entón, nosotros o que fixemos foi ver todas as enquisas que tintan, con todos os parámetros. Entonces, empezar primeiro a ver, agrupar todas esas preguntas en grupos. Nos vimos 4 grupos. Había información socioeconómica, había visto da cidade, porque había preguntas, e eles xa vos comentaron, había preguntas pues, de si compras nas tendas ou non, bueno, en fin. Había tamén desde o punto de vista social e tamén había de economía e oferta. Entón, agrupamos. Logo vimos que había algunhas que eran cuantificables directamente, decir, canto gasta vostede por día? Pois, oye, 120 euros, pois, oye, eso é un número. Pero había tamén preguntas que eran, que opinas? Sí, no, estou a gusto, entonces, este era a primeira. Entón, ao final, agrupando e vendo a sensibilidade para ese traballo adicional, que, bueno, no artigo van eles, obviamente, como coautores, o que nos quedamos con 19 indicadores para cidadáns, 19 para comerciantes, 13 para visita. E entón o que fixemos foi, bueno, tiñamos un indicador, víamos as preguntas e entón categorizábamos, vale? Víamos o valor máximo, o valor mínimo e empezábamos a darle valores para logo ir agrupando no score. Entón íbamos ponderando un 10 e logo íbamos acotando, ¿no? Entón nos quedábamos cunha serie de preguntas. Ao final, para facer isto, é un diagrama de Sánchez, vale? Para chegar ao final a esos scores, vedes? É dicir, por tanto, 10, un 10, bueno, isto é porque somos sempre profesores, sempre vamos ao 10, non? É unha escala moi española. Se fóramos portugueses sería a escala 20, se fóramos americanos seríamos a escala 100, porque é como puntúan as notas, pero non puntuamos a 10. Dixemos, que é un 10? Bueno, un 10 sería que os cidadáns opinaran un 10, que os comerciantes un 10, que turistas un 10. Isto sería o nova base. Entón, o que fixemos foi aplicar a un sitio de Santiago. Aí vedes, bueno, aí xa vos poño o resumen. Bueno, a opinión global é que, bueno, chegamos a notable, bueno, eu creo que indo ya por testar ao profesor, que ña hai que quitar 16 décimas. Bueno, malo será que miñelí e tal, a unha pregunta e tal, hai que ir un día que este fresco, en fin, que non hai acondicionantes raros, porque senón, en fin, hai que saber tamén negociar, para... Pero non estamos moi ben. Non esperaría, Santiago, 9 meses, así, porque tú... Vale, e curiosamente fixádevos que os que peor opinan son os que sería 6,69. Os cidadáns 6,95, os comerciantes 6,81. Todo mundo tamén entendería que os comerciantes serían os que máis contentos estarían. Pois non. Estos son curiosos, porque cando tú empezas a ter claro. Entón, aí o que fixemos, vedes, son as preguntas. Entón, a partir de aí, por exemplo, temos, pois, que opinan los consumos. Bueno, entón vamos agrupando, e logo vamos ponderando as bases, vale? Evidentemente, aquí hubo un elemento para, non todas as preguntas valían igual, como vedes, esa ponderación se fixo facendo técnicas que se chaman AHP, e con grupos de expertos facendo reglas heurísticas para a ponderación, obviamente, ¿no? Pero isto te vai facendo e chegas aquí, ¿no? Entón, 6,89. Entón, o que ves é un pouco, claro, tú que te interesa que esta barra sean as máis gordas para chegar ao 10, ¿no? Entón, nos pode dar
mirar o fluxo e así vamos hacia atrás e vemos tamén cal é o índice no que podemos mellorar, é dicir, onde queremos ter un maior número. Isto se fai igualmente. Eu creo que están as pilas aí. Isto é cos comerciantes, vedes? Vale. E logo o mismo facemos cos turistas, vale? Isto que nos permite este tipo de análisis é temos un número agregado, pero temos a ventaxa que podemos ir hacia atrás para facer. De acordo? E isto permite tomar accións, porque tú dices, bueno, pois vou traballar cos cidadáns para, decir, o que traballe cos cidadáns e cos visitantes, porque eu quero ir subindo estes parámetros, non? Cales foron os traducido todos estes números aos elementos? Está en inglés esta última, porque xa vos digo que as figuras para subir ao paper ahora pola tarde, que eu teño que subir, que Manu empezou a traballar e non o quero subir, xa falarei. Entón, ahora está, fixádenos, primeiro, unha cousa que xa se vía cualitativamente, que os falaron na labra, hai que mellorar a relación dos turistas cos cidadáns. Punto? Non. Sobre todo por varios momentos. Estos alumnos tamén cuantitativamente. Segundo, que é o que hai que facer? Hai que cambiar o uso da cidade. É dicir, o que está pasando no Casco Vello, o vello, é que se está despoboando e prácticamente agora o que está quedando é un sitio para vender gaitas pequenas, eso é xelado. Desde xelados agora cada vez hai máis. Eu contra os xelados estou a pouco. O outro non, porque non quero máis gaitas na casa. Aparte que creo que é un turismo además moi pobre. Claro, como se pode facer eso cambiando a oferta? É un dos grandes retos. Hai xente que ven a Santiago de o Obradoiro e non se mete e non nin tan siquiera. Ahora algunas chega a platería, pero queda nun circuito moi pequeno. Por exemplo, non sabe que Santiago é a cidade con máis pastos verdes casi de España por habitante, que non sabe nin onde é disso, para entenderlo. E iso tens que cambiar a oferta e tamén cambiar o uso da cidade. É dicir, estamos falando de cousas que hai que facer. Claro, como se hai que diluir a presión do turista, claro, isto é termo moi físico, non? A presión é a forza por metro cuadrado. A presión turística é o número de turistas por metro cuadrado. Tens que disminuir esa presión, porque senón o que tes é prácticamente unha aglomeración e iso genera problemas, porque un sistema se desborda cando non é capaz de absorber o que lle chega. Iso é a contaminación. Eu sempre poño isto na clase de exemplo. Cando lle digo, a agua é un contaminante. Que opináis? Pois pode ser. Imaginade agora que collemos 2 millóns de metros cúbicos, os tentamos a 80 grados e os tiramos no cadero. Pasamos todos os peixes, as tallas aí, en 4 ou 5 kilómetros. Os fervemos todo. Claro, por que a contaminación? Porque estou metendo agua a 80 grados nunha cantidade tan bestia que o ecosistema non é capaz de absorber. En cambio, se eu collo 100 mililitros de agua a 80 grados e tiro mozzarella, non pasa absolutamente nada. Por qué? Porque o ecosistema é capaz de absorber eso. Eso é o mismo que o turismo. Hai que é o que se chama, entre comillas, se me permitides, morrer de eso. É dicir, non é un importante que teñamos 10 millóns de peregrinos ao ano. É dicir, eses indicadores son incorrectos. É dicir, é un indicador de masa, pero non de calidad. E logo tamén había un tema de, claro, que aos comerciantes é moi importante que hai que favorecer o produto local e deixarnos xa de esa cuestión que básicamente se ven en grandes contenedores de China. Eso non ten ningún sentido. Hai suficientes produtos en Santiago e galegos que poderíamos poñer a través de estas tendas que
E nada, termino con esta diapositiva, que ser optimista sempre, non pasa nada. E é que, evidentemente, se eu fago un bo diagnóstico, teño ben calibrado o meu sistema de podo tomar acción para que se se eu non teño ese ben calibrado, evidentemente non podo tomar nada. E é mellor sempre soportalo sobre indicadores, porque se non soportas sobre indicadores, pues vas a cometer errores. Entón, seguro. Desta forma, a probabilidade de error sempre vai a ser. Así que, sen máis, que no que me digades e me preguntedes ou cualquier curiosidade que teñades desta aproximación á filosofía de vida, indicadores, sustentabilidade e nada, moitas gracias. Preguntas, entón. Vou deixar a última, que si vemos o tren que vai pasando. A idea é subir só o tren a modiño, vedes que é un tren tranquilo, non moita velocidade, hai que ir devagar na vida. Preguntas, cuestións? Eu, claro, estamos a traballar no laboratorio. Isto é moi cuestión os datos. Isto, claro, pasar a un sistema que o cuantificas unha máquina. Pero claro, unha dúbida que me entra cando falabas de das cidades, por exemplo, de consumo de auga. Aquí neste país non todo o mundo ten auga de traída, saca uns poucos de acuíferos naturales. Isto, bueno, é un problema tamén cara ao sur, porque, bueno, hai pozos ilegales para riego, bueno, isto non é crítico e tal. E eu quería saber como afrontades esa toma de datos para, claro, porque isto non sei se hai datos oficiales, se podes coller os datos de consumo da traída non sei de algún modo cuantificar tamén o que se consume de acuíferos naturales, non sei, que me entra esa dúbida de como vos asegurades de que esos datos son reales. Tú cando falas dun indicador cuantitativo hai 5 palabras que tes que ter en conta. A primeira é esa que tú dices, a fiabilidade, obviamente. Entón, tú cando falas dun dato, a fiabilidade, cal é o óptimo dun dato? Pois é que sea dato de campo, é dicir, que tú vas e o mides, vale? Cando tú en vez dese dato, pero claro, en moitos casos tú non podes facer eso. Entón, tú tens que ter ao mellor datos bibliográficos ou datos por aproximación, vale? Por exemplo, se falamos do consumo de auga, se eu falo do consumo de auga, o ideal sería como sumatorio de todos os contadores de todas as actividades. Como eso non é posible, o que faz é dices, bueno, pois vou a ir á depuradora de augas e todo o que se depurou é auga que se consumeu. Mentira, porque ben sabedes que entre augas que se potabiliza e que se depura hai un 30% de diferencia. E por qué? Porque se perde polas tuberías. De feito, ese é un dos grandes problemas hoxe en día que temos en Galicia e en casi toda España, e onde hai que facer unha gran inversión, é na rede de suministro, porque temos grandes pérdidas, vale? Entón, aí é onde se está traballando, porque claro, potabilizar para logo tirar é un pouco absurdo, non? Xa absurdo desde o punto de vista económico, non digo nada ambiental. Entón, esa é unha variable. Unha segunda variable é que tú tens que ter, ainda que haya un erro sistemático, é mellor sempre ter un indicador e un valor de un sitio onde hai unha serie temporal. Isto ocurre moitas veces cando de repente estás seguindo un dato e de repente cambia, porque te dicen a partir deste ano cambiamos a metodoloxía de cálculo, ¿no? E entonces se producen escalós. Bueno, pero é importante ese dato, por exemplo, se é na serie temporal ten moito valor. Por exemplo, a mí un dato que se mide no ano 2011 e non se volve a medir ao ano 2018, para mí ten pouco valor. É mellor un que ten unha serie temporal. A terceira cuestión é a transparencia. É mellor sempre un sitio que sea, imagínate, se eu quero saber os datos de residuos dun concello ou de agua dun concello, eu podo ir a ese concello a como ve, eu non o facería, o mellor é que vaya a Augas de Galicia e me dá o dato. Pode ter erro, pero atención, se é un erro sistemático é igual para todos. Se esa é a metodoloxía que tamén se emprega en Cataluña para medir, automáticamente, ese é un traballo moi grande que fai Eurostat, é dicir, o gran suministrador de datos é Eurostat. E Eurostat o que veu é que para o mismo indicador chamado da mesma forma, se medía Eslovenia ou medía España,
utilizaba metodoloxías diferentes. Entón, o que fixo o Eurostat foi, non, acabouse, a partir da hora tenes que utilizar a nosa metodoloxía de cálculo. Para que? Porque aínda que a nosa que tiña un error, polo menos nos pode comparar. Iso ten moita importancia cando estamos falando de subvencións a nivel europeo, porque senón aí tendríamos un problema. Entón, Eurostat está traballando moi potentemente co Instituto Nacional de Estadística e co Instituto Galego de Estadística. Por lo tanto, esos son as fontes que un debe de utilizar, pues, o Banco Mundial, etc. Nós o que intentamos con un mesmo indicador é utilizar 3 ou 4, é dicir, por exemplo, tú podes ver o PIB español polo Banco Mundial, podelo ver por Eurostat e podelo ver polo INE. O do INE e do Eurostat coincide, o do Banco Mundial a veces varía un pouco. Entón, o que miras é a incertidumbre dese dado. Cando fixemos ese traballo, basicamente, o que facíamos para ter esos números é justamente ver que, é dicir, por Monte Carlo, se tú subes un 10-15% nese indicador, se producen grandes variacións ou non. Se tú estás e non amortigua, tú sabes que podes asumir un 15% de incertidumbre, non? É un traballo moi estadístico, moi chinés, obviamente, e que sempre hai que complementar con datos de campo, a veces. Por exemplo, eu recordo un dato para saber as emisións de gases de efecto invernadeiro dunha depuradora, non quedou máis remedio que montar unha campaña específica 2 semanas, unhas campanas a recoller eso e medilo, porque non había, a outra era facer balances e aproximarte por, non? Entón, claro, por eso a importancia de Big Data e Small Data, porque tú, se tes 150 indicadores, tú vas a morrer na recopilación de datos, na reproducibilidade. Entón, a idea é ir agora hacia perder ao mellor, como che diría eu, rigurosidade, pero ao mellor con esos 3 indicadores eu teño un 85% da figura que quero ter. Isto se ve moito cos píxeles. E isto cando estamos falando de mandar xente a Marte, etc., a clave é, unha das cousas que máis investigan agora os de imaxen de datos é cal é o número de píxeles mínimos que me dá unha representación da figura que eu quero ver. Claro, isto a mí me enseñaron nunha conferencia e me gustou ese caso, e era, esta era a foto original e iban desescalando. Claro, cando chegaba moito, é dicir, era unha foto dunha rapaza, e claro, cando tiñas só 3 píxeles, o que vías era un marrón, non sabía. Pero resulta que un 30% só dos píxeles xa sería perfectamente a figura. Claro, eso quere decir que non é que ten un 70% de datos, nin guardar un 70% de datos. Se iso vemos con moitas cousas, porque estaríamos nun mundo bestial. E agora, claro, hai ese tipo de cousas. Entón, nos gusta ese tema do small data desde ese punto de vista, é dicir, de intentar aproximarnos, porque ao final quen ten que aplicar é un alcalde, non entendes? Tú non me podes ir ali, la parcial de X respecto de Y e la derivada, el alcalde o que te dice algo rápido que pueda medir e diga, oye, pues vamos mal en esto, pues vou ir a tal día, vamos por estas operacións. É un pouco algo. Sí, vale. Alguna pregunta sobre o que se ocurre? Non hai ninguna por aí? Nada. Se non, na mesa redonda. E na mesa redonda. Bueno, pues na mesa redonda, vale. Me quedo a mesa redonda. Saio daqui.